Ai, mi madriña. Esta revista é máis bella que a muralla de Lugo. A Pantoja e María del Monte ainda eran amigas aquí. Desculpe, vostede veu máis veces a esta xinecóloga? Eu? De toda a vida. É a miña xinecóloga de confianza, María Mercedes. Ademais é sobriña da miña mellor amiga. Vina nacer prácticamente. É moi boa, moi boa. Se non hai mellor... Si, tamén cobra, Cobra ben, cobra bastante. Está montada no petrodólar, si. Pero por que me preguntas? Estás nerviosa? Non estés, muller, que isto non é nada. O que pasa é que, claro, a xente nova tedes aínda moitas vergonzas e mira, unha cando pare perde todas as vergonzas cantas hai. Ademais, María Mercedes é unha persoa profesional de medicina. Non vas ter ti algo que ela non mirara antes, Está ela máis que acostumada a ver... A ver, berechiñas, como dicía Ana Quiro, verdade? Virtudes de Galiñanes? A presente. Mire, a doutora Val tivo que sair a unha urxencia, así que vai na consultar o doutor don Ernesto. Como Ernesto? No, pero estaba a rapaza esta antes, Si, pero non, pasa a ti. Estou xa xubilada, non teño presa para nada, non. Despois xa vou eu co doutor Ernesto.